Taca. Que tal como estamos, señoras e señores? Outro día máis cociñando na volta co prato da Televisión de Galicia. Outro día máis dando a matraca coas receitas maravillosas que temos neste programa. Seguramente haxe xente que aínda non o sabe, pero temos un Instagram, temos un Spotify cos cancións da Voltas co Prato que vos recomendo seguir, pero no Instagram están as receitas. Así que seguídenos en @voltascoprato e hoxe imos chamar aos cociñeiros deste mércores que son maravillosos. Son uns cracks, vamos, super coñecidos en toda Galicia, están fartos de facer show cookings, estades fartos de velos por todas as vilas de Galicia, de facer pregóns, de escoitar a Begoña facer e demais. Así que chamamos a Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Me gustou, Non lle gustou. Ai, cañotas. Que? Sabes como me decía a Que min? guapo estás, Mira, madre mía. escoita, voulle mandar un saúdo a Carballas, que era o que me levaba no autobús ao cole. No, levábame no autobús ao cole cando era cativo. E sempre me decía, cando se enfadaba comigo, cañotas, estou de ti hasta as pelotas. Sempre me dicía. Entón, ahora acordácheme el, porque dixía, cañotas, pois sempre me dicía, sí, un bico para Carballas, que non sei se estará vendo, pero se está vendo, Seguro que sí. vais a acordar. Bastante aguantou. Segurísimo. E temos unha cousa de recibo que é para Juan José de Andalucía, que nos ve moitísimo dende Andalucía. Así que, Juan José, Todo Andalucía. non sabemos de que sitio, de toda Andalucía, que é moi grande, de un sitio indeterminado, non sabemos Bueno, cal, pois, pa todos que nos lo os diga. andaluces. Para toda Andalucía, Juan José, un bico enorme, gracias por seguirnos. Como estades? Moi ben. Moi ben. Sí? Aí vai. Sí. Todo ben? O meu lombo, o meu lombiño. Ou o teu lumbillo, non moito máis. Algo que comentar? No? Queredes falar do precio da gasolina, do gasoil, algo? Está algo caro. Eso había que baixar sí ou sí. Sí. Hasta do trator está cara, Claro, a cando está o trator de leña? O trator de leña non sei se subiu, creo penso que está igual, ainda non preguntei. Porque Porque, ahora- a ver, xa- estamos... En que mes estamos, Sí, cañotas? pero a Bueno, canto sí, vai? que se pode comprar o trator de leña. Cañotas. Pero a ver, No, porque eu pregunto debe por andar si... en 4,50, máis ou menos. O Eu xa o pillei a 300, Como que pillaches a 300 o trator? Hai anos, ó. Pero hai anos, claro, Sí, ahora xa non. Para comunión, para facer unha parrillada. Cuando- Pero a tiña 12 450 é moito, No, E está chegou a ben. estar máis caro, non? A 600, 500 e algo. Claro, estou máis caro. Si, non? Non sabedes? Non sabe. No, eu non comprei máis caro nunca. Nunca. A ti deixen o precio estándar. No, que sei. Vaya. Vamos cociñar a ver que nos trae Aurora de Baralla. Hola, buenas tardes. Son Aurora de Baralla. Gústame os langostinos, a plancha, hervidos, cocidos, de todas as formas. Espero que os cociñeiros me den outra receta e encantada de estar aquí participando. Un beso para todos os que nos ven, a familia e os amigos. Hasta pronto. Vamos, un aplauso aí para Aurora que está con nós na Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Chúpala, amba, chúpala. Bueno, pois, Chupa la gamba. Moi ben. Non me deixo, a muller do trator de leña hoxe Toma, vaime que es contar que é o que vas facer ti cos langostinos, cos gambóns, co que teñes aí. Por mira. Por mira. Vou facer a gabardina. Vou facer uns langostinos a gabardina. Que che parece? Un clásico, Un clásico Dos que 80, moitas veces non che sale e desta vez con esta receita vai che salir sí ou sí. Isto é moi dos 80, non? Por aí. O de Sí, non. home, dos Sí, 80 ou dos ou 50. incluso anterior. Ou dos 20. Anterior tamén. Sí. Sí. Hai casos. Hai casos. Canta Hai xente do público fai gabardina. Mira, aí hai unha. Aí hai unha aí arriba á esquerda. Aí. Señora, porque coseu. Esa, por que que? Coseu. Pois fai gabardines. Dios, de verdade, Eu pero é que lle deu a risa a outra, co chiste de Xulio. Bueno, pois, a gabardina. Xulio Mato? Pois se vou facer un chiste, ahora non fago. No, sí, por favor. Eu vou facer unha chaquetita á miña. Non, en serio, sí. Mira, ti sabes o que é isto? Sí, isto é de arroz, non? En plan, Papel de papel de arroz. Entón, arroz. isto vámoslo cortar en 4, vamos machacar un lagostino en cada un e vámoslo fritir. Entón vai quedar cuberto por este papel de arroz. Moi ben. E despois vamos a utilizar como recipiente e vamos a facer un aguacate aliñadiño. Un aguacate que... Seguramente Sempre nunca ben. vistes unha receita como esta, pero igual é un día hoxe... Eu tampouco. Claro, igual é un día precioso para aprender a facer unha receita como a de Xulio Mato. Precioso como a camisa de cañota. Exactamente, non é verdades porque estamos na Voltas co Prato da Televisión de Galicia, Non é verdades. cociñamos lagostinos, marchamos con... Begoña Vázquez. Veña, vamos, va. Yo quiero una mariscada. ¿Cómo? Yo quiero una mariscada. Y dice. Yo quiero una mariscada. Estos son grandes hits no programa, verdad? Vamos a facer lagostinos, bueno, vai facer lagostinos gabardina. A receita definitiva non sei se será, pero a receita igual máis feita estará entre elas,
Pode ser que sí. Dá-me a risa. Cando os lagostinos... Estou-me acordando dunha cousa, dá-me a risa. De que? Sabes de como estou acordando? Estou-me que? acordando dunha canción que oín esta mañá e dicía eu vou á festa co meu can que baila mellor que ti. Vou á festa co meu can que baila mellor que ti. E E fai-me gracia, claro, vixo-te bailar e digo, pois eu vou á festa co meu can. O sea, estás dicindo que teu can baila mellor que a mí. Non teño can. O sea, ainda peor. Ainda peor. Ainda sí, sí. peor. De verdade, Veña, o que teño que vamos aguantar. alá. Veña, como é a túa receita, Bego? Fariña de trigo normal, de toda a vida, vale? Vamos a engadir aquí un pouquiño de polvo de fornear, vale? De levantar, non? Porque Sí. se vale. Unha levadura química. E por vamos a botarlle. Vamos a botar aquí 2 claras de ovo. Que mal. Que mal. Quería que cascaras un contra outro, como che gusta facer. Como me gusta facer, pero hoxe pasóuseme. Pasouseche. Sí, oye, así. Perdímoste como creadora. No, hai que cascar os huevos de cualquier maneira. Onde che dea. Aí Bueno. vai, os ovos, a fariña, e agora vamos ir engadindo agua con gas. A auga con gas que é o que faz para a Vale. gabardina. Mientras Aí tanto, a xente da casa que nos chame, o 881-365-536, como sempre, se é o teléfono da Voltas co Prazo, xa sabedes que podedes falar con nós, contarnos o que queirades, o que vos dea a gana e participar no sorteo dos 50 euros do programa de hoxe. Así que estade moi atentos e atentas a todo o que pase. Mira, así 3 opcións de resposta, só unha é correcta. vamos llevo dar, hasta que non nos queden grumos, vale? Un pouquiño, vamos engadir un chisquiño máis de agua. Isto xa va ardendo, vale? Sí. A textura que ten que ter. E se non sei como é a textura que ten que ter... Pois máis ou menos como se fora unha crema pastelera, vale? Para que tú tuveras a idea. Pois aquí arreglache. Non, dixeches ti, máis ou menos como A se... ver. Non, espera, dixeches, máis ou menos que sexa como a crema pasteleira. Un pouco máis espesa co mel. Vale. Dille como as Un ratillas que pouco compran no máis, Mira, supermercado. así que escriba, mira. Que Vai escriba. Así, escribe, ves? Mira, ves? É que unha señora... Fe de cañotas. Unha señora do público berroume, fíxate ti agora, como fai. Fíxate. Non, se vale. Ten Isto razón. vai sempre. E que facemos? Se poñemos as xemas aquí, Ajá. e esta masiña, e agora vamos a montar as claras. Vale. Vale, mira. Hoxe Escribe, hai, ves? hai unha Escribe. semana hoxe dun evento espectacular, Begoña. Hai unha semana dun evento que ti non te das conta, pero dun evento Xa sei de que evento foi. espectacular. Xa sei de que foi. Do teu capamento, do que te quería capar. No, eso foi aí onde vai. Hai unha semana Morreu. que mataches o vaso batedor. Hai unha semana que neste programa perdimos o vaso batedor. Polo tanto, igual que no Mundial se facían 30 segundos de silencio de minuto por unha desgracia, eu vouche pedir que lle dediques unhas palabras ao vaso batedor que perdiches. Aí. Deu-me moita pena perder o vaso batedor. Moitísima, moito. Estuve chorando. Marchei de aquí 2 horas e pico hasta chegar a casa. Caíame uns lagrimotes. Pero estou recuperada xa, tampouco. Se alguén quere mandar un vaso batedor de verdad que funcione, pode mandalo, pero estamos en él. Un aplauso para Begoña, por favor. Moi ben, Begoña. Co seu vaso batedor. Pois sí, hai unha semana que aliaches Hai aquí. unha semana. Eu non aliei, foi... A ver, Pero como parteu? Porque eu non vin, eu de repente mirei. e mira, estaba- sabes que moitas veces cando estás a para morrer recuperas un pouco. No, é que cando estou para Recuperas morrer un non pouco. non sei, sí. Pois o vaso batedor recuperou. Aí. Recuperou, triturou a crema e por morreu. Dixo, xa está. Xa fixen o que tiña que facer, acabouse. Sí que é verdade que hai xente que di ahora que parecía que parecía que iba pa ben, que remontaba, aí foi. Pasou igual ao vaso batedor. Pasa así. A vida é así. É así. Incluso das Mira, máquinas. temos aquí a masiña que fixemos con un pouquiño de fariña, Ajá. os polvos de fornear, vale? A levadura química. Depois botamos as 2 xemas de ovos. E agora temos aquí a clara. Entón, a clara vamos a engadir nesto. Vale. E como se fai sempre que se vai meter... Que isto nunca o expliquei, é verdad? Levo aquí 4 anos. Sí, sí, Pois- que explicache. Pois Non era expliquei, non expliquei. era ben que chegara Que se un fai momento. para A ver. meter, sempre que se van a Sí, meter que claras, vamos a metendo así ao vaso, a varilla, Ao vaso. e vamoslle dando, vaso batedor. Vamoslle así, momento, así, pouquiño a pouco, para que se integre e non se rompa tanto a burbulla. Vale. Vale, que temos que facer con isto sempre? Eu sempre che digo, uns 10-15 minutos, sempre de repouso, vale? Para que nos aumente un pouco e por vamos pasar ese lagostino, vas ponda Xulia. Vale, chao. Pescao. Non te des apuro, Vamos con Xuli, veña. Chao, pescado. Chao, pescao.
Justino. Non me gustaba a mí esta canción. Justino. Xulio Mato. A grande Luz Casal. Xulio Mato. Rufino, non Justino. Rufino, non Dixeche Justino. Justino. Sí, Justino, dúas veces. Xulio Mato vai facer uns paquetes un pouco diferentes. No, paquete, non bueno, son. vamos a ver como sale, despois nomeámoslo, vale? Mira, Que digas. bueno, isto viña así, como vedes aquí, e vámoslo partir con unha tixeira, partímoslo en 4. Vale. Aí xa temos un. Vale. Entón, agora, seguinte paso. Next step. Mira, next step. ¿No? Estamos cos idiomas. Mira, aquí temos Estamos a os tope. lagostinos, témolos xa limpos, sin intestino, ves? Xa quitamos o intestino limpache, tamén, fixecho está de cortar limpiños, por riba e eso. sacarlle, vale. Limpámoslo e ten sal, pimenta e un poquinho de viño. Vale. É importante que estén húmedos, vale? Para isto. Entón, agora o que vamos a facer é, vámoslo traer para aquí. Vámosle facer aquí un corteciño, vale? E vámoslo colocar aquí. E agora, con a axuda deste apeiro, vámoslo machacar contra... Que tens que ter tiro rompe o de arroz ou non? No. Vale. E vai nos quedar así. Vale? É como unha raya. É como así. É unha raya. É unha raya. Entón vamos a ver como está isto de temperatura. E valo meter así a fritir, Sí, xa. vamos comprobar como está de temperatura primeiro, porque Non, non me non fío. entendo a historia. Eu quero Xa. ver. Claro, isto vamos a fritir. Pero primeiro vamos a ver como está de temperatura. Pero- Ainda non, vale? Pero non vai quedar un pouco feocho, así... No, vai quedar espectacular. Vale. xa verás. Mira, vamos a ir con outro, mentras nos acaba de quecer o aceite, vamos a ir con outro. O que hai que darlle os golpes con cuidado para non reventalo o lagostino. Pois aproveitamos o vértice da oblea, perdón. Venga, que se sae, Va. Sí. Ti podes. Va. Aí. E agora aplastámoslo contra ela. Co estar húmido, quédanos pegada aí. Ves? Xa temos outra. Joder, como controlas. E agora Que vamos animalada, a ver se nos como colle controla. temperatura este, porque necesitamos que este quente para que nos sufle esta oblea. Ainda non está. Vou facer outro, por se non che quedou claro. Non tens a ninguén que Non, queres que chame a... Iba a dicir, non hai que chamar a ninguén. No, eu estaba esperando a que fixeras ti algo, pero bueno, Sí, pero vamos cando chamar, venga señoras e está la señores, para que estea aquí con nós Aurora de Barallo. Un aplauso para ela. Por aquí, Aurora, que tal, como estás? Arrímate aquí adiante, como estás? Benvida, Hola, Gracias por vir, benvida. gracias por vir pasar con nós aquí a tarde. Bueno, as receitas que vas ter hoxe son igual a de Begoña non tanto, pero esta vai ser moi distinto, o que Vai estás ser acostumado por langostino. Moi curiosa, Vai ser Moi curioso. No, con lagostino non, con lagostino teno, Bueno, sí, Sí, pero sí, digo por eso. a receita, o xeito de facer o langostino. Claro, Contalle, diferente. Lluís, Mira, contalle. eu aquí teño unhos lagostinos que metín aí en adobo, que ten un poquinho de sal, pimenta e viño blanco, vale? E agora o que facemos é, temos estas obleas de arroz, o que facemos é aplastámolos un pouquiño e facemoslle presión para que se nos queden aí pegadas. Esta non quere pegar. Sí, é verdad, está me dicindo, mellor pola parte lisa, estou dando co que non é, estou no destrozando. Entón agora dámoslle así uns toquiños para que se nos vaya pegando. Eso ten unha pinta máis mala, No, Xulio. home, no, xa verás que ben queda, a ver se colle temperatura, hombre. No, que digo que de sabor sei que van a estar ben, pero a pinta... No, van quedar super bonitos, sabes que bonitos quedan. Porque Así vistos non é... É importante machacalos, No? é importante machacalos para podelos... Non é igual a imaxe máis bonita da historia da humanidade. Non, bueno, tampouco somos nós. Bueno, tampouco somos os máis feos. No, pero tampouco Eso somos os está máis entre os máis bonitos. feos. Tampouco somos os máis bonitos. A ver, mira, vamos comprobando así, botando A ver, tiriñas. está o aceite quente ou non? Pois non sei, igual tens que ir falar con Begoña. É que Eu le un chamote. No, mételle o dedo se queres, seguramente. Mételle tú. No, É que me está dicindo a directora. Se non está quente, marchamos. Claro, espera, vamos a Bota aí. comprobar, vamos a comprobar se está quente. No. No, é mellor que marchedes. Mira, hai... Sí, sí, Bueno, apunta. quero estar, un pouquiño, falta aí un pouquiño. Directora. Dile que eu aviso vos, veña. Ti decides, Eu estou pues aquí veña, pendiente. vamos logo, vamos para lá. A ver que nos conta Begoña. Ponte por aquí con Begoña por este lado. Encantada, Begoña Begoña. Vázquez, Muy que che ben. conte o que vai facer esta Prosigo. muller. Benvida. Gracias, igualmente. Bueno, eu estou operando aí co langostino. Estou sacando a tripa, peleinos ben e Así fixen me unha gusta, gabardina. pelados. Unha boa gabardina. Vale. Ela vai facer un clásico, E Ya, ya. despois vou facerche unha ensaladiña que leva col lombarda, non sei se che gusta. Sí. Vou cortar moi finiña, así para comela en crudo. E vámola a mariñar cun pouquiño de mostaza, de yogur, un pouco de limón e un pouquiño de aceite. Así que- E depois vamos meter
mazá e cenoria. O sea, así que es desas, ti, eh? De que desas? De que desas? Es De que desas. desas? Son Es desas. desas. Es desa xente que che pon a lechuga e as croquetas encima. Ti vas a facer cacol. Pero como? Hai, vas a Non é sitios e col. póñenche unhas lechugas e enriba Sí. unhas croquetas. Eso é un desastre. Mira. Eso non se fai. Calquer frito Atención. debe estar acompañado Ajá. de algo fresco. Dunha En este caso, pues dunha está le- acompañado dunha ensaladiña Entón, que vai moi ben. que tens que dicir ti das croquetas e leituga? Eu non poño croquetas encima da leituga. É un Pareceme frito. mal por a parte da leituga. É un frito. Hai que poñela aparte. É un frito. Pues sempre cada pode cosa poñer aparte. diferente. É un frito cun fresco. Claro, pero aparte. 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 Vale, vale. A croqueta é a croqueta. Se metemos unha Yo croqueta encima dunha saladea, lechuga, col. perde textura Claro. a croqueta. Non pode ser. A croqueta ten que estar crocante. Que é importante está. que este crocante. Todo Vaya, resolto. Todo resolto, Begoña Vázquez. Bueno, fíxenche, hai que fixen unha masiña. Dúas xemas, fariña, Entonces, polvo de aí. hornear, e depois fixen as claras aparte, para que che aumente un pouquiño máis, vale? Para que che quede así máis abombada. E agora o único que vou facer é vou salpimentar ben as... Iba a chamar gambas, pero son langostinos. Vou salpimentalas, pasoas por aí e fritilas. E depois vouchas acompañar dunha mayonesa de azafrán, que vai quedar moi rica. Azafrán cun pouquiño de limón. Vale, Dale. e listo. Como va, Xulio? Ahora debía estar, eh? Ahora, Tamén como non ponte aquí, estea, ponte aquí. como non estea, deixo o meu delantal e voume. A ver, Vale? Vamos alá. Vamos a probar. Non sei que vas facer. Pues non vamos o a fritir. entendo. A ver. Vamos a fritir. Mira, vamos a meter aí. Aí Bótate está. para atrás, muller, bótate para atrás. Que nos Tierra vai a Non Armiña. lle medo, non lle Tierra tiñas medo. Armiña. Sí. Mira, mira como está suflando xa. Ves? Vedes como sufla? Oh, Que Sufla vai mezclar no. un recipiente crocantiño con todo o sabor do lagostino para colocar e despois unha saladinha de aguacate. Gusta o aguacate? Sí, encántame. Aguacate, vai a decir. Aguacate. O aguacate, vamos a meter outro. Encántame. a mí dá a sensación de que eso vai saltar. Non, non debía. No. Bueno, salta pouco. A verdade é que non está saltando nada, eh? Salta Que pouco. non traen delantal. É que... No, eu o que quero é tapar Mira, os esto brazos e a está, cara. Mira, aí o temos. Mira que parece un cristal. Este mira como arriar, este risca, bota a cabeza por riba da pota. Tamén estou traballando encima dela. Mira, vamos botar a outra. Ah, este está... Ves, vámonos metendo así un poquinho A para Aurora baixo. levouse comigo, a Aurora veuse para atrás. No, tú dirás. Mira. No, que esto Sí, claro. a ver, Por si salta acaso. por agua que puedo... por Porque agua bicho ya. que había, bicho que había. Hay que ser curioso para ver estas cousas. Mira, hai que ver desde arriba, fijarse como vai quedando crocante, dámoslle a volta. ¿Ves? E vai Vale, quedando pois- un recipiente. Mira que maravilla. Ahora que xa aquí vimos- arriba vamos a colocar ese aguacate preparado. Podemos facer en pasta ou picadiño como vamos a facer hoxe. Bueno, mira, xa vimos como vai Xulio Mato cos seus lagostinos, así que voulle pedir a Aurora de Baralla Dime. que me diga cal das dúas receitas levarías para a túa terra ou para ali ao lado. Ali ao lado non é as nogais. Sí, Ali becerra. de Arturo Fernández, o sea que Claro, por eso. si tens que levarlle a Arturo ás nogais ou a xente de Baralla, de Becerrea, que lle levas ti? As dúas son especial, pero... Begoña. Va, por Dios. Sinto en el alma, que tamén me gusta algún Estás vendo esta O fantasía. que pasa é que No, ten que me medo de que a gusta queimes, é o que ten medo de que a queimes. Sí, vouche pedir que vayas a zona de sufridores por chamámoste, vale? Vale. Un aplauso para Aurora, que está con nós. Ben de Baralla. Bueno, sexa Nadal, fin de ano ou verán, o lagostino, pois sempre a boa idea. Xa o sabedes, Galicia, é así. Polo visto, comemos de media sobre 2 kilos cada ano, pero pouco me parecen. E sí, é o marisco que máis consumimos por diante de outros hits, como ameixas, berberechos ou vieiras. Manda truco. Evidentemente, hainos de moitos prezos, e non é o mesmo mercalos frescos que conxelados, pero xa vos adianto que o máis importante é saber cociñalos. Dádelle o tempo xusto de grello ou cocción e deixaredes sen fala a todos eses cuñados que andan ceibos nestes días de verán. Veñen días festivos e festas que gardar, así que lembrade, se queredes acertar, lagostino e de mercar, e se non, seguídenos en @voltascoprato, porque a receita tanto de Xulio como de Begoña vai estar aí pendurada, así que dádenos moito, moito, moito amor. Directora, a quen me dirixo? Onde A é Begoña mi? Ven Vázquez. pa acá. Por ben, vamos con Begoña. Barato, marisco barato, toto marisco barato. Marisco barato, mano. Marisco barato, xa non hai, eu creo, eh? Bo, non. Que pasa? Tes algo? Ah, tes un feito. Teño un feito, sí. Oh. Era para saber se xa estaba o aceite. Quedouche a listo. gabardina moi ben. Podo probalo? Bueno, veña, doucho. É que hoxe non comín, eh? Pois veña, podelo probar.
Comí moi pouco, en serio. Que desayunaches? Un marrón? Queima. Atrás deso. Isto queima ou non? Que non queima, Non comigo, queima. non queima. Non queima, mira como se rí, non queima, di. Non Sopla queima. allí. A ver, estame saltando de Xuli. E a min? Poca coima. Begoña, está pouco cociñado, Cantar fixen, está pouco cociñado. Dalle un está pouco pouco máis, cociñado. No, está de maravilla. Pero está boa, Home, xa che di ela como está. Síame, sí. Ter ni idea. Moi bo. Come cala. Cuántos ceviches teste comido por aí adiante? Pero é que... Está ben, a ver. Está perfecto. Está ó. Ai, que Só cabrón. dis ti. A ver. No, falle falta un pouquiño. Cru. Pero está de perfecto. Si te está rosado, por favor. Si está rosado, por Ai, que Dios rosado? mío. No, vos, olvidadevos, Cando veñades outra vez onde a min, veneno. Que pasa? Vas te poñer agresivo comigo? Vamos, ven. Teño que non podo liarme moito máis. Vale. Veña. Que vas facer? A ensalada? Vou fazer ensalada. Vamos, vas facer a leituga para poñer encima? Ah? Que cruz, chaval. Voume despejar de ti porque tens un coitelo na mão. Pois sí, ten cuidado, Además del fago... Sí, ostras, co rápido que despezas a carne tenche medo, Por eso che digo. A carne, o peixe e todo, Sí, non, pero... non é unha boa enemiga, Si tens que ter unha enemiga que non sexa o Begoña Vázquez. Son unha boa amiga para matanza, que me queira imitar eu vou, No, porque a xente sempre di, me cá, que farías, se tiveras que matar a alguén, que farías co seu cadáver? Ti non tens problema. Home, Ti non tens problema. eu non quero matar a naide. Bueno, pero si ti ponte nun hipotético caso. Ti non tens problema, Porque No. ti... Vamos, que a máquina que eres cos coitelos, que problema hai? Cociño cho a ti. Eu dou aos porcos, Mira que ben quedan, Aos que ben porcos. quedan cubertiñas. Ora. Eu quero que se vexa ben isto. O que porque queda é moi bonita, Queda moi bonita. Moi bonitas. Mira, fixen- esa está inflando. Mira, fixen desto para banquetes nun restaurante en Orense. Facíamos banquetes para 1000 personas. Así que Te botalle detino si puntas. queredes sobrevivir, compañeros e compañeiras. Vamos a relar ahora a cenoria. É que vou a tope porque xa non me dá tempo. Estás ben, necesitas algo? Queres unha masaxe? No. No? Que non creo que sea por moito. Ai, non, que va. Sí. Son todo un artista. Agora eres... Fisioterapeuta. Fisioterapeuta. Sí. Bueno, mazá. Botamos o aceite para aquí. Non o do vaso, o da xarriña. O da xarriña. Quérelo aí? Sí, mira, vou a A pelarla ver, un pouco porque bota o cheu. non me está pelando. Dime ti, Bota. É para que non oxida, Mira. é para que non oxida a mazá agora. Mais? Botalle un pouquiño, sí, é unha ensalada. Xa está. Sí, está ben. Sí. E agora, Pero que tal mira. lle queda? Estou botando aí carmondas que xa non me dá tempo a máis. Eso hai que dar unha volta, non? Dalle aí unha volta. No, con eso non lle des. Con que? Dios mío, pues este non... Jesús. É que máis che dá, O sea... No, porque non lle metas aí, que non lle fai falta. Ah. Aí xa está, listo. Esta hinchou un pouco, quedou bonita. Aí, sacámola. E seguimos ca ensalada. Estame dicindo a directora que quedou aquí un... Quedou un aí porque ainda non me deu tempo a metelo. Díxome no, que o meta... Eres capaz? No, díxome que o meta ela. Home, Que o claro, meta no, ela. xa, normal. Queres que solte? Wow. A ver se eres capaz, veña. Uf, esto pode ser espectacular, Me cago na... Pero non coller medo, non lo botes así. No, que asco bote. Arre, carallo. Está ben botado, no, Madre mira. mía. Mira que ben quedou el Agustino. Jesús, Feita, aí... Como se che fora... Que problema ten o Agustino? Mira pa aí, Terlle medo é peor. Mira. Terlle medo é peor. Sí, claro, terlle medo ás balas é peor. Os langostinos cheiran o medo. Hai que ter medo ás balas. Non é... O aceite cheira cho medo. Ai, que non lle podes ter medo. Eso é dos cans. Que inventas? Terlle medo á vida, Jesús. No, teño medo a queimar. Mira. Vamos alá, non che Mira, pasa ves, nada. ves. Non che salta, home, non che salta o langostino. Está a mar morto, home. Sí, no, o Agustino Fai sí. outra, se eres capaz. Ai, sí, yo. Venga, va, fa outra. Veña. Entonces, isto fajo yo así? No. Rebota o ben. Así. Pero déxame a mí, Pero no, con pero- xeito. Ai, Dios mío, muller, De verdad, se non o fajo ao Dalle. teu ritmo, non che Ten vale. que dar con xeito. E agora boto Ten que no rebotarse medio, ben. no Rebótalo no medio. medio. Todo ben, Menudo tenor. Todo ben, pero mire, manchácheme. Eu? Yo toquei. Non que va. Bueno, Cas merdas do langostino. vamos ali. Eso que é, a ver. Isto é o aliño pa ensaladiña, vale? Entonces, que temos aquí? Yogur, un pouquiño de mostaza, que lle queda moi ben. Saliu unha pívoda aquí.
Bueno, pero eso non Isto pasa pasa nada. porque o limón ten pívoda, se non estuvera... Claro, ti xa transgénica, non? Ti querías No, eu transgénica, quero xa. todo natural. Transgénico nada, é malísimo. Todo con pívodas. Bueno, vou marchar con Xulio porque ti estás aquí moi metida na tua movida, Listo, Veña. a miña movida é facer esta Vamos receita. con Xulio Mato porque é sentino do meu Agostino, Miro aí. Que pasou aí? Que Que? pasou ca gamba, hombre? Ostras, Bueno, non toques, próbalo despois. está me dicindo a directora. Ah, colle un, ensina, pero non comas. Vale. Que tienes moi pasta. Está pegado, Xulio, non quero escarallar, Sí, estás pegado. Mira. Ah, vale, vale. Aí está. Mira, parece unha ves? É unha medusa, ves? Mira. Sí. Ti, como ti que es unha medusa. Agora está me queimando un pouco. Claro, porque está crocantiño. Sí, está crocante. Bueno, mira, temos aquí. Volve para aí para o teu sitio, me Home, cago. así, con delicadeza. Claro, que queres que lle faga? Isto é moi frágil, é que... Pero que queres que lle poña as sábanas? Sí, isto é como a moza, hai que acompañala hasta a porta, non zapateala aí. Pero é que iso non é unha persoa, No, é máis delicado que unha persoa. nin é un animal. Bueno, hai que ter cuidado cas cousas. Bueno, vale. Bueno, mira, De verdade, non se aguacate. pode decir nada. Vamos a preparar unha especie de guacamole, vale? Oh, O que guacamole rico. xa sabes que é unha pasta de aguacate Que con rico. verduras, e non o que vamos a facer, mira, en vez de machacala, vámoslo picar así picadiño. Entón temos aquí o zume dunha lima, que é importante telo xa aquí botado, porque ahora vámoslo mesturando. Vamos, e así non se nos vai oxidar, vale? Porque o aguacate sí que é verdad que se oxida, Oxídase, sí. Pasa como a mazá e así, verdad? Efectivamente, Sí. por eso sempre utilizamos un cítrico para evitar que se nos oxiden. Iso aprendímolo contigo igual no programa 10, xa, Sí, e non me canso de repetilo. E xa va Bueno, mira, entón temos aquí 1038. 38 programas. 1038. Ah, vale, mira, 1038. vamos a botar unha pouquiña cebola morada tamén cortada moi finiña. Sí, moi finiña as últimas, porque as primeiras... No, moi finiña vou a cortar agora. Ah, vale. Ves como vai moi finiña? Aí vai. Buah, é un maquinote, do corte. Sí. É un maquinote. E tira adición. Ah, non? Cada un do seu. Cada Cada un do seu. 12 edicións. 12 badaladas. 12 badaladas, que seguimos, Seguimos coa campaña aberta, Seguimos coa campaña A ver aberta. a ver que andamos. Claro, eu non sei. Mira que estamos en xullo. Ainda non nos chamaron, Estamos en xullo, bueno, agosto, setembro, outubro, novembro, decembro, quedan 5 meses, eu creo que xa van tarde. Sí, eu penso que sí. Xa quero dicir, Sí, despois cambiamos de talla e que pasa? claro, Abel Caballero xa está cas luces. Sí, hombre. E nós aquí sin saber que vamos ser os das badaladas. Sí, xa están cos favor, xa están cos enchufes. Señora Mira, Televisión de Galicia, por favor, isto clama o ceo. clama o ceo. Bueno, mira, vamos a quitar a pulpa e o corazón aos tomates. Agora estou pensando Utilizamos só a carne, Agora estou pensando que estamos nos facendo moita ilusión con isto. Sí. E Xa verás que carallo. Claro, cando nos echamos nós. Vamos levar. Pois igual non vemos a tele ese Pois día. igual non vemos as badaladas ese día, Claro. facemos boicote. Eso, Boicota ás badaladas. E tomamos o champán. Entón, facemos nós as nosas badaladas, xa dixemos. Xa dixemos que unha rotonda sorpresa. Sí. Isto é como esos bombós que tal, pois nós igual. Ou, espera, si a tele fai na praza do Obradoiro, nós facemos na Quintana. Veña. Bueno, non, na Quintana que vai estar petado. Contraprogramamos. Sí, Contraprogramamos. Sí, é o último que vamos contra o programa. Sí, o último que vamos facer, Bueno, mira, seguramente. pimenta, un poquinho de sal, un poquinho de aceite, ahora vamos a remexer. E temos como unha ensaladiña. En lugar de esmagar, aquí podemos botar picante, neste caso non lle vou botar, Ves, é que isto é unha ensalada, non unha ensalada con col lombarda. Hombre, claro, que con col lombarda, Isto é unha ensalada. eso cómeno en Lombardía. En Lombardía, pero Claro, aquí... aquí- Vamos con Aurora falar un cachiño, porque senón estes dous, vamos, téñeme todo, téñeme todo. Vamos lá. Chao, Begoña, adiós, Col. A ver, Aurora. Opa. Que tal, como estás? Moi ben. Ben? Ben. Estás ben, sinteste ben acompañada? Sí, contigo, con No, eles, pero con estás... todos. pero si hai algo que estea mal, ti dínoslo, No. Ah, bueno. Os dous están ben, Vale. Que eu vexo son... Pasa que agora eu vinte antes moi lanzada apostando por Begoña. Bueno, pero Julio tamén é moi bueno, E que aí E está o o tema. acate está moi bueno. Xa veremos. Eu Dios dirá. non quero dicir nada. No. Cando son as festas en Baralla? En agosto. En agosto? 27. A finales de agosto? Ah, último fin de semana? Claro. Wow, hai que ir, Aquí, vente, Hai que ir. Que eu fun Arzúa, Mira a Arzúa a festa. E a miñe... Joder.
É que Sobrado faz de como monjas. mola. Que eu Mira. teño familia sobrado de monjas. Mira, estamos vendo aí as dúas receitas, a de Xulia e de Begoña, aí nas Claro. pantallas. Sí, Claro, é que as dúas, claro, veles así, son langostinos, claro. claro. E dis ti, onde É estará que a as dúas diferencia? están buenas, Claro, onde estará a diferencia? Pois, No sé, pero bueno, todo é cuestión de probar. ti eres a encargada, Eu son encargada. De dictaminar, eres a Es a xuíz. primeira vez que son encargada. Pois eres a Entonces xuíza. ahora metesme... Nun brete, non? sei, Un sei. apreto. Non apreto, porque os dous gustanme. Pois vamos con Xulio Mato, ver como remata o prato. De acuerdo. Pois veña, vamos para lá, pásate diante, por favor. Un aplauso para ela que está con nós na Volta Escobrada da Televisión de Galicia, ven. Yo quiero una mariscada. Ai, con Xulio, con Xulio. Non con Xulio, a ver, Xulio. Ui, Xulio Mato. Eu tamén te vexo, Pues mira. que son fantásticos. Me caes ensalada, eh. Pues mira que bonito queda, collemos Qué rico. a oblea. porque o E agora Home, que no, facemos malo collemos comer esa solo. ensaladita. Tamén, rico. tamén o podíamos comer así, como Sí. se fuera un snack, eh? Ya. Pero mira que bonito queda. Wow. E agora vamos Está colocando moi por ben, aquí. eh. Está moi ben. Entón fainos como de bandexiña, como de soporte. Temos o langostino fritos, como ben dixeche ti nas colas, é un produto que hai que fertir moi pouco, o sea, cociñar moi pouco Moi para que non nos pouco. quede seco, non tan pouco como de veo, que lle quedou un pouco cru, pero eso, un pouquiño só. Espera un pouquiño, sí. Pois, señoras e señores, vamos a dar un super aplauso a don Xulio Mato del Río. Un aplauso para él. E imos ir con Begoña. Sí. Campa moito, eh? A ver, o da baixo non confixen. Imos con Begoña, Aurora, ou queres quedar aquí? No, non tengo que probar. No, pero espera. Valo probar agora, espera. No, pero si me- Espera. Valo probar, pero primeiro vamos ver o de Begoña. Bueno, vamos alá. A col lombarda de Begoña. A ver. Sí. Un pouco máis difícil de facer que unha picada de verduras con un pouco de aguacate, pero bueno. Eu fixen unha salsa a maiores, eh? Buah, Pero, bueno, A ver, porque, a ver. por si acaso. Que dixetes? Estaba con un pouco chamuscado. Ah, vaya, non opino só, aquí parece. Parece que a Aurora de Baralla tamén, bueno, vai polo meu rejo. Mira, están espectaculares. Pero están buenos, eh? Teñen boa pinta, teñen boa Sí, a pinta. salada Pois tamén. gabardina clásica por parte de Begoña Vázquez, un aplauso tamén para a nosa cociñeira do Ríos. Tamén te vexo, eh? Gracias. E chegou o momento de verdade, agora vamos para aí e aí probas, vale? Ponte aí, mira, aí no cabeceiro da mesa á esquerda. Ti como na festa, sabes que na festa sempre se pon a patrona ou o patrón No, a no cabeceira. cabeceiro, aí está. Entón ti hoxe Que eu son patrón. Eres a patrona hoxe? Claro. Tocouche así? Moi ben. Pois, Aurora, cando queiras, podes ir probando as dúas receitas do Voltas co Prato do día de hoxe, dúas receitas con lagostinos espectaculares, ricas, cargadas de amor e humor, como todas as Claro, tardes camao, aquí. Claro, eso pode Sí, ser porque camao. si no- Eso é como que non se come churrasco co coitel, verdad? Ni máis ni Nin co menos. tenedor, pois xa está. Aí tamén, hai que dar. E mentras tanto, recordade que repartimos 50 euriños, sí que, por favor, chamádenos ao teléfono da Voltas co Prato, 881 365536, e poderedes levar cartiños para a casa, para Baralla, para onde queirades, para Santiago, para onde vos dé a gana, Arriós. para Riós, para Arzúa, para Silleda, para Saídres. Saídres, onde queirades. E precisamente, imos a Santiago. José, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes, Xintiña. Como estás? Está, pois, como día xente a maioría, aquí sentados, escoitando-vos a vos. Moi ben. Aí está, é que é Hai que estar bonito, sentados. está que estar sentado. É mellor estar sentado. moito eu está cañote. É máis relajado. É mellor estar relajado. máis tranquilo, porque o estar de pé estresa. Sí. A ver, sí. E saen varices. E saben varices, mire ti. Bueno, por veña. José, por 50 euriños vamos coa pregunta de concurso, levantamos a pregunta, compañeros, 3 respostas, só unha é correcta. Vale. Que lle gusta comer aos langostinos? A. Mazás. B. Algas. Ou C. Raxo. Home, por lógica serán algas. Bueno, pode ser algún langostino detrás dun palco xa vinga. Bueno, Vamos ver. ou ao revés. Ou ao revés. Vamos ver, resolvemos, marcamos algas. Algas era a resposta correcta, un aplauso para José que leva os 50 euros. Menos mal, menos mal. Pois, José, mandamos un bico moi grande, gracias por chamar e parabéns polos 50 euros, vale? Moitas gracias a vos e saludos aos tres, que sodes fenomenales. Moitas gracias, José, un bico. Hasta logo, José. Hasta logo, chao, chao. E chegou o momento de Aurora de Baralla. Ten que escoller quen gaña o a Voltas co Prato do día de hoxe. Pois Xulio Mato, Remontou Xulio Mato, iba con Begoña, remontou Xulio Mato, aí está. Señoras, señores, marchamos, queden coa actualidade, co telexornal serán. Vémonos mañán con máis receitas no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Chao.